Sendo as 13:17, estamos moi ben acompañados aquí no estudio por Tito Rodríguez, que é membro da directiva da Asociación de Covellos, por Xerezade Núñez, teniente alcalde, e deixeime po último o alcalde de Vilamartín, Enrique Álvarez. Moi bons días aos tres. Bos días. Bo día. Hoxe vamos a falar do inminente. Hoxe xa comezan esas festas de San Xurxo, xa hai programación para hoxe día 19. Mañá hai un acto moi especial que non acontecía fai alrededor de uns 50 anos, pero o domingo e o martes, o día de San Xurxo, tamén hai cousiñas que ver por Vilamartín. Que nos poderíamos comentar? Coméntale, que temos moito traballo. Moitas gracias. Bueno, vamos a ver, temos unha programación este ano, verdad, que moi significativa, moi ampla. Temos 4 días de festa por diante que comezan hoxe. Entonces, vamos por orde, se vos parece. Esta noite ás 11 temos os Piñeiros e José Brea, e despois temos unha disco móvil hasta que a carteira aguante, como dicen os da Comisión de Festas, moi bendito. E despois mañá, sábado día 20, na plaza de Xosé Luis Núñez, temos o evento estrella, que é a conmemoración da festa da Inxerta, non? Un pouco poñer en valor todo o tema da Inxerta, que está tan vencellado a Vilamartín, e para eso contamos coa colaboración dos coveiros, que son os que están organizando a demostración da Inxerta manual, porque iso é quizáis o que se perdeu, non? Porque non se perdeu tanto o tema do inxerto, que seguimos, gracias a Dios, vivindo deso en Vilamartín e en Valdeorras, pero sí ese tema da Inxerta manual quizáis era un pouco que tratábamos de recuperar con esta festa, bueno, que non é a festa ao uso, a original festa Inxerta, que era un concurso, pero bueno, sí que é un acto para poñer en valor todos aqueles saberes que nos deixaron os nosos avós, os nosos pais, e bueno, moitas gracias á Asociación de Coveiros, porque gracias a eles vamos a ter esa demostración. Despois contamos ca Ruta do Viño, co Instituto de Estudios Valdeorras, e por suposto ca colaboración do Concello, que estamos aí todos a unha para que salga todo ben, para que a xente o disfrute, que é o que se busca con esta actividade, máis que outra cousa quizáis é un pouco que a nivel social a xente se anime a compartir e a pasar un bo rato e a recuperar esas vivencias, non? E pecharemos a mañá cunha cata popular de viño. Non te me olvides das parrandas porque... Bueno, con perdón, o sea, os actos musicales van a estar, sobre todo, moi presentes, porque evidentemente unha festa de Valdeorras non pode estar sin comer e sen música, vamos. Entonces temos os parrandas tamén ese mismo sábado para iniciar e pechar a sesión vermú, que terá lugar unha vez remate este acto, ca cata popular. Os parrandas van a abrir esa sesión vermú. E bueno, tamén quero animar a xente, na hora que aproveitamos, porque a exposición de fotos e arquivos históricos da Inxerta está colocada no segundo andar do Concello Vello, porque parecía que non íbamos a dar recopilado fotos e tal, e ao final, debido á extensión, decidimos ocupar unha sala grande que tiña o Concello, que está mesmo na plaza. Entonces vai a estar aberta desde mañá ás 11 da mañá, todos os días da festa, para que a xente poda disfrutar. Entón sí que había un arquivo detrás de todo da Inxerta. Sí, había, bueno, está máis que nada vencellado o tema da filoxera, vale? Porque eso está indisoluble, vamos. A filoxera foi a precursora dos viveros aquí, entonces, pero bueno, vamos a agardar a mañá, porque como vai haber un pregón coloquio, pois xa nos contarán de que vai o tema do arquivo e o tema das fotos, pero sí. E temos connosco tamén a Tito, como decíamos antes, que é da asociación. Como vai a ser ese momento da Inxerta? Podelo mostrar un poquinho como vai a ser ese momento? Conta. Bueno, temos pensado facer 2 talleres, un como se inxertaba antigamente e outro como se fai agora. Entonces, habrá 2 talleres. Neses talleres estarán un limpador de estaca, un picador de fuga, un inxertador e unha atadora. Ese sería no antigo. E depois no outro máis ou menos igual, pero de outra maneira. Estaría tamén limpador de estaca, de puga, a inxerta sería xa
xa non sería manual ese esforzo de estar insertando, xa iría con máquina, e a atadura, pois xa eliminaríamos a atadura que sería para finalos. A atadura é un pouquiño igual para que as persoas que nos estén escoitando explicarlle un pouquiño máis polo miúdo, porque eu, por exemplo, son unha das persoas que a inxerta antigua non a conoce, entonces non sei se nos poderías dar algunha pinceladiña máis. Sí, a ver, o que é atar antes atábase con rafia, é dicir, ao facer a inxerta, meter a puga na estaca, despois collese a rafia, dábase dúas voltas e así, tac, para que non se difixera o que era a inxerta. Para o ensamblaxe. O ensamblaxe, sabes, para que quedara aí fijo aí, porque iso despois iba un choco, quedaban hasta que agromaron para despois pasar a poñelos na terra. Entón, había como esos dous procesos, primeiro de gromar e despois xa volvelo a pôr na terra. O dous, serían como esas dúas partes. Sí, serían dúas partes. E todo eso vais a explicar o sábado 20 neses dous talleres. Sí. Bueno, da terra ao mellor non vamos á terra. No, da terra igual non mandes á terra, pero polo menos saber como polo miúdo, porque é unha tradición que hai moitas persoas que non saben facer, non coñecen e non teñen nin conocemento de como se fan estas cousas. Antigamente iban ao choco, pero agora, actualmente, pois iso van a cámaras. Hai unhas cámaras de calor que están a unha temperatura, unha humedade ideal, e cando empezan a gromar, vannos vigilando constantemente, cada 2-3 días, e cando está no punto oportuno, se a terra vale o tempo eso, pasa a terra, ao vivero. E esos dous talleres empezan ás 11, sí, e máis ou menos, a que horas van a estar cada un deles? Bueno, estarán ali hasta que acabe, pararán un pouquiño, se alguén está interesado en saber como se fai, pois volveránlle insertarlle, sí. Sí, o sea, a idea é que estén de seguido. De seguido. Si, estou remexendo aquí, porque estades falando dos insertos e cando ves pola recta de Vilamartín, ves todo como rojo. É un lacre, me imagino, pero que é eso vermello que se ve nos insertos? A ver, eso vermello, eso falas no outono, non? Non sei. É a parafina. É a parafina, están postas. Esa é a parafina. Eso é o que sería a atadura moderna agora. Amigo. Eso colles o inxerto desde que está inxertado na máquina, métese nunha pouquiña auga, métese na parafina que está quente, está derretida, e pois volves meter rápido na auga para que enfríe. Entonces queda eso, pode ser roxo, pode ser verde, pode ser de... pero xa parafina. Pero os que vamos por esa recta, non sei, decidirme no outono, non sei en que época é, pero é verdad que te chama a atención aqueles suquiños, aqueles sucazos que hai un montón de sucos, con eso rojo, e dices, e eso que é? Entón, agora que vos teño aquí, entón eso sustituye a rafia. Vale. Atadura de inxerto. Perdón polo inciso, pero son preguntona, sinto. Pero podemos facer en modo tertulia, Sonia? Sí. No, que senón non paro de preguntar. Tu pregunta que no que podamos. Pero así é unha maneira de que todas as persoas que nos estén escoitando, como decíamos sempre, como sempre nos gusta decir neste medio, manter vivas esas tradicións. E Sonia é unha persona curiosa e que se fija en todo. A ver, eso non era como se puñan antes os inxertos, eso é como se poñen agora. Antes era duro, porque despois, desde que estaban agromados, cando pasaban a terra, había que abrir surcos, e pois puñíanse a máis ou menos 2 centímetros un de outro, puñese no reco, volvíanse a tapar, e pois por arriba lle botando unha capiña de abono para que eles non os machacara o sol, e cando eles querían reventar xa lle marchaba todo, quedaban aí. Ora como se fai agora? Labran a terra, preparan a terra, colocalle un plástico xa por arriba, con os buraquiños, e vas espetando. Ora é unha cousa sencillísima, é dicir que quitou moito traballo moi duro que era. Aproveitando que estás aquí, que tens que ver que as covas eran importantes na inxerta, creo, non? Sí, eran moi importantes, porque cando se podan as viñas normalmente é no mes de entre xaneiro e mediados de marzo, entonces aproveitaban para coller a puga, e a puga iba para as covas, para que non agromara, porque, por exemplo, agora están no auxe, no mes de abril, no auxe do que da inxerta, e esa puga xa estaría salida, entonces non valería para inxertar. Que as covas teñen un valor fundamental en Vilamartín para eso, por eso, porque collían a puga en manoxos, e collían metían na cova, e ali aguantaba hasta a inxerta. É dicir, a que se vai poñer mañá, a puga que se vai poñer mañá, vos vedela, e esas vidas non están agromadas, están aí, están ca savia, están con todo, está
está esperando a que inxertalas, non máis. Bueno, a puga, decir que é a variedade, vale, para que non... Bueno, a puga é, A ver, entendo... a estaca temos varias variedades de estaca. Hai lo, hai haki e hai Rister 110. Primeiro, que é a estaca? A estaca Porque o é o estaca patrón. é un pau que se lle pon a cepa para que quede No, directa. chaman estaca, pero non é estaca. Bueno, valen as dúas, evidentemente. É unha vide dun barbao, que hai varias clases dele, o que é o lo, o que é haki, ou é Rister 110. Dependendo do terreno, ponse un patrón ou ponse outro. E despois o que se inxerta é a variedade de que eres de uva. Ora está moi de moda o godello, é dicir, case 80 ou 90% pois estás inxertando o godello. Pero eu, cando limpaba a estaca, picaba puga, pois o que había era jerez, garnacha e mencía. Outra pregunta, porque xa que me deixastes, a puga non é outra cousa que a vara da vide que a limpades e a metedes nun... Non se limpa. O gromo se lle limpa o gromo despois non podes... Vale. E metedela nesa estaca? Pregunto. A estaca si hai que limpala. Hai que lle deixar o gromo da baixo, do cuque, do que é do fundo, que é por onde vai a gromar, e despois o outro limpase os ollos. Limpase os ollos, e arriba que xa queda sin ollos, facíase o corte ca navalla, facíase ese, enlazábase con outro, unha pouca rafia, e cortaba na catixeira. Ese era o traballo de mulleres, ou de ata. En que eu fun home e tamén atei, Sonia, eu creo que a ti pasache como a mí. Non o vimos nunca, eu estou deseando velo. Sí. Eu teño que pedir disculpas que son alcalde de Vilamartín, pero nunca vim facer isto. E a verdad, quero convidar a toda a xente que nos está escoitando, porque é unha oportunidade para ver como se facía este oficio tan importante que foi para o Concello de Vilamartín. Pensar que casi todos os veciños e veciñas traballaron no seu momento neste oficio. Entonces, creo que debemos de convidar a todos os que nos están escoitando que aproveiten a ir a velo, porque seguro que é algo moi entretenido. Temos que acordarnos que temos que ir a ver un vivero tamén, o vivero do Valeiras, que tamén está traballando e está... E aparte do vivero, creo que íbamos a ir a ver tamén como se facía no seu... Ou vai ir á plaza, No, el vai a vir a plaza, vamos a ir a... Como se fai agora tamén. Sí, vai a colaborar con eles e van a poñer todos. Pois eso, que a xente que este a loro, porque Valdeorras, Vilamartín sobre todo, pero Valdeorras dependeu moito, así que dependendo moito desto. É moi interesante, creo que vai ser algo moi chulo. Sí. Eu creo que tamén as miñas preguntas iban nese senso que o mellor dices unha inxerta. Non, unha inxerta... Primeiro foi o modus vivendi dun pueblo ou parte dese modus vivendi e despois hai que recuperar o que se facía para saber facelo. Vale? Porque agora hai moitos mecanismos que o poden facer, pero é importante eso. Eu iba a decir a Alicia, que vai ser a que vai mañá, que o grave ben. Porque eu quero velo todo. E vou preguntar, despois de velo, quero velo. Vamos a facer un examen despois. Non, pero creo, eu sempre fun partidaria, perdón por meter unha opinión persoal aquí, sempre fun partidaria de que se non conocemos o de onde vimos, non sabemos para onde estamos indo. Entón, non saber que era inxerta, por exemplo, o meu pai fai inxerta, entón non coñecer o que era inxerta, non saber como era toda a tradición que hai detrás da zona de Valdeorras e de Vilamartín, todo o que loitaron as persoas que facían inxerta, tanto mulleres como homes, creo que non sabemos de onde estamos vivindo e quenes estamos sendo en realidade. Entonces, a importancia de volver a facer esta festa despois de casi 50 anos para as persoas que somos xóvenes, Xerezade tamén, Enrique, que tampouco o vira, pero non o vin, Sonia, unos máis que outros. Pois creo que é moi importante poder ter, por exemplo, a xente como Tito que o explique, ou tamén o que estamos comentando, que o explique tanto o que se facía antes como o que se facía agora, de onde vimos para onde estamos indo. Non sei, creo que é algo importante e algo significativo que volvandes a retomar esta homenaxe ás persoas tan importantes. Claro, o máis importante, o sea, explícachelo moi ben, porque é así. É que Vilamartín non se conocería sin a inxerta. Vilamartín, se éramos daquela 300 habitantes, había 300 viveristas, de maior ou menor cantidade. Polo menos o meu pai chegou a ter 45.000. Tiña un irmão que, bueno, que xa é desta generación, que chegou a poñer 90.000.
chegáronse a poñer en Villamartín inxertos 2 millóns de inxertos no ano, estamos falando de 2 millóns de inxertos, que é unha cantidade moi... pero marcharon para Galicia, para toda Galicia, para León, para toda España. Ahora non, ahora xa as cousas cambiaron, entonces aí modernizouse moito, as ganancias non son o que eran, entonces Vilamartín pasou a viticultura e deixou o traballo da agricultura na inxerta. Pois para ir rematando esta entrevista, non sei se querer antes falar dese domingo 21 e martes 23, porque nos centramos a tope neste sábado, que é o sábado do recuperar, como decir, do ave fénix da enxerta. Entón non sei así por encima o domingo 21 o que se vai facer o martes 23, nestas festas do San Xurxo. Bueno, como actividades culturales, principalmente pois é a do sábado. E bueno, o domingo temos a procesión, vale, que será sobre a 1. Sí, despois fixémola coincidir un pouco ca misa, porque ainda que non é o día propio, o 23, queríamos que a xente que ven de fora, que ven a visitar os seus familiares, pois non se marchara dese fin de semana das festas sin poder disfrutar pois da procesión do San Xurxo. Entonces, pois sesión vermú, pola tarde teremos o pase da orquesta e nada, rematará pronto porque o lunes é día laborable. O martes pois igual temos outra vez a procesión que empezará ás 12 da mañá, que a seguirá a misa, sesión vermú, e pola tarde temos outra vez festa. O sea, temos bastantes días de festa, pero bueno, verbena temos viernes e sábado. Así que estades todos convidados, por supuesto. Enrique, para finalizar, invitarías a xente? Sí, claro. A ver, é unha oportunidade moi boa, despois de 50 anos, non? Que todo o mundo este invitado. E, sobre todo, porque nos acompaña un fin de semana estupendo. Creo que é un momento fantástico para aproveitar e ir a ver Vilamartín, non solamente o tema das festas, sino para aproveitar, darse un voto pro Bañadoiro. Se alguén ten ganas de facer unha rutiña, recordo que temos a ruta da Loba da Fada, recordo que temos a ruta da Santa Compaña, e estamos a traballar no quilómetro vertical único en Galicia destas características. Así que, nada, convidar a xente de Valdeorras, a xente que nos escoite, que supoño que será Quiroga, Bierzo e limítrofes, a convidarvos a todos a que visitedes Villamartín. E non olvidar meterse nunha cova con algún veciño que seguro que vos invita ou vos convida. Pois con isto nos quedamos. Moitísimas gracias aos tres por estar hoxe no estudio. Nada, moitísimas Gracias a gracias a vos. vos.